de que non lles importamos, que preferiron deixar marchar o neumólogo a outro servicio antes que poñelo aquí, e desde logo prefiren telo en Ourense, que vayamos nos alá antes que poñelo aquí. Eso é unha falta de respeto. Pero a falta de respeto cara á población vese tamén coas preguntas. Por exemplo, vou referir preguntas da FIGA con rexistro de entrada. Unha foi: cales son as patoloxías prevalentes que hai no Distrito Sanitario de Valdeorras? É dicir, que é do que máis enfermamos todos? Cales son os nosos problemas? Sabedes cal foi a resposta a esa pregunta? O silencio. Seguimos con isto. Tamén preguntamos pola dotación orzada do persoal e a cobertura efectiva. A resposta foi o silencio. Tamén preguntamos polas características técnicas do TAC, porque nos decían que ao mellor o TAC non era axeitado para atender a enfermos con silicosis. Pois a resposta, porque nós creemos que sí, a resposta é o silencio. E así estamos. E cando non é o silencio, fixadevos, cando se pregunta con rexistro de entrada, atentos, pola desaparición das citas dos buzóns, deixando aos pacientes sin a atención prevista e sin continuidade asistencial, algo gravísimo. A resposta é que debe ser un erro informático. De pronto desaparece a túa cita, non sabes nada, pasan os meses, non te chaman, pero foi un erro informático. É un erro informático. Os informáticos son moi malos, os daqui tamén. Ben. Despois preguntamos, mira, de cando se preguntan polas reclamacións dos pacientes e nos responden que non aumentaron, non? E se contestan todas. Bueno, nós sabemos, e atentos, que houve unha orde de dirección de contestar en blanco. Así, se contestan en blanco. Eso sí, non sabemos cantos afectados hai, pero hai. Están boicoteando. E se creen que mentimos, que nos denuncien, que o juzgado está aí atrás. Verán, e cando estamos tan chulos será que podemos demostrar que sí, houve unha orden de contestar en blanco, porque temos algunha resposta. E pon eso, por orden de dirección. Vale? E están os juzgados aí, esperamos que nos leven a eles, si teñen genitales externos ou internos. Bueno, mire, podíamos... Tamén... non teñen. Tamén poderíamos falar das listas dos especialistas que marchan, porque outro día un médico, porque ando, falas cos médicos de primaria, me din que cando se vai un especialista, o mellor a súa lista non lla pasan a nadie, nin a pasan a Ourense, e entón esmoreces nesa lista meses hasta que volve a haber outro especialista, non? Tamén, bueno, enfrontámonos desde logo á destrucción programada do sistema sanitario en Valdeorras, e vos tédelo que notar nos tempos de espera interminables, nas viaxes a Ourense por cousas que antes non iades, na necesidade de ir á medicina privada por falta da resposta da medicina pública. Enfrontámonos á non adecuación dos recursos sanitarios ás nosas necesidades. Poderíamos falar tamén da atención primaria, da perda de médicos que sufriu Rubiá, o Bolo ou a Veiga, da non cobertura de ausencias deixando incluso PACs sen cubrir, da pérdida do sentido da atención primaria, obrigada a ser unha atención reactiva e non proactiva. Poderíamos falar da negativa a implementar aquí unha base medicalizada do 0,61. Temos un índice de accidentes máis grande que a media galega, probablemente sea o dos maiores de Galicia, e os nosos accidentes na estrada tamén son terribles. E que pasa? O noso hospital de referencia está a 120 km, pero aquí non poñen unha base medicalizada do cero. E iso incluso foi pedido polo Concello do Barco no ano 2023. Siguen sin poñer a base medicalizada no cero. Non nos toman en serio, porque estamos calados. Cando deixemos de estar calados, van a poñer unha base do cero, máis dun. Bueno, poderíamos, compañeros, seguir así por desgraza horas, pero finalizarei recordando a necesidade da movilización social para recuperar as prestacións de atención sanitaria en Valdeorras e dando pasos voceiros das asociacións de Nai a Nai e da Serival. Pero antes de irme, pedirvos unha cousa: non escoitedes o clan de plañideras, esas persoas ofendiditas que virán despois,
como con aires de condesa afrentada a chamarnos vagos, sindicalistas, rojos ou comunistas, porque non vos están a axudar. Están a aproveitarse de vos para que caledes e que asumades unha situación que vos non provocastes. E agora imos lle dar a palabra a Silvio de Guada. A crianza, apoiamos esta concentración polo abandono que está sufrindo a sanidade nesta comarca, abandono que nos toca de cheo. Este OSI e a xerencia nunca estiveron dispostos a falar con nós. Sempre atopamos as portas pechadas para dialogar e buscar solucións aos problemas que observamos e que chegan a través das nais. Destrozaron a área, desmantelaron a comisión de lactancia, sen nunca dar explicacións, amosando así o pouco interese que teñen en contribuir e protexer a lactancia materna e deixándonos desprotexidas. A atención sanitaria de nais e bebés está descuberta dende o momento que faltan profesionais e a única resposta da xerencia de Ourense é que a atención está garantizada. Pero para quen? Se non hai un pediatra. Que atención garantizada teñen os nosos fillos e fillas? Unha vez máis, o único que oímos son mentiras. Reivindicamos o dereito á crianza nunha área con garantías e cuidados para as familias. Non queremos que unha sanidade de segunda, por dicir, crecer e criar na comarca. Vale. Buenas tardes a todos. Eu son presidente da Xirival, igual que a compañera de Nai Anai. Apoio esta concentración. Nos igual tuvamos máis suerte que elas, porque levamos dúas reunións ca xerencia de Ourense para nada, para perder o tempo, porque veñen aquí a rirse dun. Entonces, neste final de mes, probablemente nos van a chamar. Entonces, ese día quero vervos a todos aquí, cando nos chamen para reunirnos aí con eles e nos conten mentiras, que estemos toda esta xente que está aquí agora. Ese día vou a convocar a toda e vir todos aquí, que salgan aí e que nos digan as mentiras que nos contan. Despois, outra cousa, isto xa dos políticos e alcaldes que hai presentes por aquí. Eu non sei como facelo, pero eso que vai por aí atrás, que se chama Nacional de Merda, sea Nacional de Merda, que nos fain ir a Ourense ou a Vigo, os silicosos, non sei os de Nai Anai, queren nos facer ir a Ourense e a Vigo, por esa Nacional Cento de Merda, que se chama. Entonces, señores políticos, non sei como hai que facer eso. Sabemos que a maioría absoluta ten o PP, eso sí é verdade, pero unha comarca unida fai moita forza, eso pensaio. Moitas gracias a todos por estar aquí, non teño nada máis que dicirvos. Bueno, compañeiros, pois isto remata se nadie quere dicir nada. Non sei onde está Paco por aí que tamén te iba a falar. Poden conseguir un neumólogo cando lles dé a gana sin gastar un peso. A disculpa será que hoxe nos din que van a convocar 18 plazas. Pero que casualidade, non? Que casualidade. Os primeiro ven os letreritos, saben que hoxe vamos a estar aquí e pola mañá convocan 18 plazas. Imos seguir, e se fai falta convocaremos outra vez, sacaremos de todos os colores, pero de verdad, collen medo con nós aquí, collen medo, se non tuveran medo, non sacaban esos anuncios que sacan, collen medo, moito medo. Temos que ser conscientes da forza que temos, temos moitísima forza, e se nós decidimos usar a forza dos nosos votos, aí vai haber neumólogo e pediatra e o que faga falta. Vai ser moi difícil en volver a ter aquel hospital que tiñamos, pero vai a volver a estar cheo de xente. Por vos, sí señor, cheo de xente. Eu nada máis, compañeiros, moitas gracias.